As augas baixan cada vez máis revoltas na confraría de Carril. O último episodio deixa 2 denuncias por agresión e unha escalada de tensión que, lonxe de reducirse, semella ir a máis. Os implicados na liorta son o patrón maior do Pósito e a parella dunha das 7 afectadas ás que a Xunta lles concede un Permex, pero que a confraría ten recorrido. Os feitos producíronse onte logo dunha reunión coas 7 persoas afectadas. Despois desa pelexa ás portas da confraría, ambos presentaron cada a súa denuncia por agresión. Os dous tamén acudiron ao Hospital do Salnés. Un deles, marido dunha das mulleres ás que a confraría non recoñece os permisos de explotación, explicou a Canal Rías Baixas fora de cámara que as súas secuelas son de tal magnitude que tivo que ser trasladado a un centro hospitalario de Pontevedra para ser sometido a unha operación de urxencia por un desprendemento de retina. Esta canle tamén tentou poñerse en contacto co patrón carrilexo en varias ocasións ao longo desta xornada sen obter resposta. O conflito carrilexo vivirá o seu seguinte capítulo vindeiro luns, día no que está programada unha xuntanza do órgano que vai determinar se acepta ou non a solicitude dos 7 titulares destes Permex para converterse en novos socios do Pósito.